Estamos nas 12:30 deste luns 28 de xullo. Estamos nos últimos 4 días, queda nada para que rematemos o mes e a tempada. O faremos cun cóctel de despedida o vindeiro mércores, lembro de novo, no Gran Hotel Los Abetos. Bueno, pois para rematar esta xornada de programación local, estas 3 horas de programación local, tivemos o alcalde do Concello do Pino, agora temos o alcalde do Concello de Oroso, tamén falamos hoxe de viaxes. Álex Doval, bos días, benvido novamente a este estudio. Moi bos días. Como vai todo por Oroso? Todo ben, sin maiores sobresaltos. Bueno, estamos na metade da legislatura. Sí. E agora falamos de distintos asuntos que están en boca e que é froito do traballo do día a día, pero como estamos? Como que se fixeron cousas, mitade da legislatura, un balance que fala o alcalde? Sí, o balance positivo. Levamos 2 anos de intenso traballo, tanto dentro do punto de vista interno, é dicir, reestructuración, reorganización dos gastos e demais, que xa temos comentado en outras ocasións, e tamén, bueno, pois agora vanse vendo, que comentaremos agora, pois as cuestións nas que levamos traballando e que hoxe pois empezan a verse os seus froitos, non? As obras, as distintas actividades e demais. Eu estou moi contento. Moito traballo, pero moi contento. Bueno, imos comenzar por algo que é recente, esa concentración parcelaria que se anunciou, en que punto está? Listo, terminamos. Xa está, sí. Sí, foi a semana pasada a entrega de títulos de concentración parcelaria de Ángeles Pasarelos Calvente Marzoa. Vale, 4 puntos, non? Sí, son 4 parroquias, as 4 que están máis distantes ao núcleo, xa lindando con Frades. É verdade que levábamos 34 anos desde que se comezou esa concentración parcelaria. 34, as concentracións tardan moito, non? Eu teño 35. O sea, que empezou máis menos cando vostede naceu. Sí. Pois sí que tardan, Tardan, sí. Eu teño que, bueno, veu o presidente Rueda a entregar eses títulos. Os veciños estaban moi contentos, son, bueno, case 900 propietarios e pasamos de máis de 7.000 fincas a 1.400, co cual vese, é máis que evidente a reestructuración desas 4 parroquias, non? Bueno, eu dinlle as gracias, por suposto, a conselleira actual, a María José, por a celeridade, e tamén a anterior, a Ángeles Vázquez, porque, bueno, eu naquela etapa 2015, 2016, 2017, traballaba na Consellería do Medio Rural e eu dinlle moito a matraca a conselleira Ángeles para que esta concentración se rematase. Foron 2,3 millóns de euros, que se dice pronto, e bueno, ahora quédanos a entrega de títulos definitivo de Senra, Cardama e Villarromariz, e teríamos todo o concello concentrado, tanto Monte como Labradío. Poucos concellos poden decir eso. Bien. Tardou, pero chegou. Sí, bueno, e ademais é fundamental. Bueno, o Labradío é fundamental para as explotacións poidan ampliar e poidan ter base territorial. No caso do monte, eu son un firme convencido de que o monte que está ordenado e que é productivo non arde. Se ti llevas a sacar un rendimiento porque o tes plantado e o vas cortar dentro de X anos, o propietario xa está moi pendiente de que este ben desbrozado, etcétera, etcétera. Cando veñen os problemas é cando é improductivo, entonces cando non llevas a sacar ningún rendimento, pues tampouco lle prestas tanta atención. Non debería ser así, pero é a realidade, non? Pues un dos temas que, como digo, xa está prácticamente rematado, 34 anos de espera, concentración parcelaria. Agora imos falar dunha serie de obras que teño por aquí anotadas, que seguramente se me esqueza algunha para que as contemple, para que as analice, pero antes hai pouco tempo que vivíamos no marco da Festa da Troita en Sigüeiro, como de novo había eses lazos de estreitamento con Gois, esa poboación portuguesa, estaba o seu responsable e demais, e agora se empezan a xurdir distintas iniciativas que van máis aló do protocolario, o efectivo. Sí, nos cando chegamos ao goberno, eu dixen que o tema do hermanamento con Gois ou lle dábamos un paso máis, deixaba de ser un hermanamento entre alcaldes ou que se acababa. O alcalde de Portugal, bueno, son presidentes da Cámara, pero bueno, ven sendo a figura asimilada, estaba de acordo comigo, tampouco estaba moi contento co tipo de hermanamento que tiñamos. O ano pasado fixemos o intercambio dos rapaces, de nenos, mandamos nunha semana de convivencia para allí, e despois viñeron eles para aquí. Este ano, ademais desa jornada, desa semana que sigue. Sí, xa foron os nosos, xa foron na primeira semana de xullo. Pois fixemos tamén, eles fixeron un campeonato de fútbol, o Gois Cup, e mandamos un equipo de rapaces para ali, foron 12 para Portugal, que ademais ganamos. Non pasa nada, se non ganáramos non pasa nada, pero hai que decilo, son vos ganaron. Un torneo internacional, isto é así, efectivamente, onde gañou Oroso. Oroso. Sí, ganamos nos, sí.
Uns rapaces, ademais, home, non Pois quero... parabéns a estes xogadores. Hombre, vamos, moi contentos ademais porque traían o trofeo como se fora a Eurocopa, igual. Son ademais eran rapaces pequenos, quero dicir, non sei, 9, 10 anos, co cual, bueno, pues sempre ir a xogar fora de España, pasar o fin de semana ali. Sí. Bueno, claro, igual que Messi. Que non é gañar, pero ao final incluso a vitória. Sí, gañaron, ademais, e nós estamos moi contentos porque eu creo que eso, non, o hermanamento teñen que ser entre os ciudadanos do concello, non entre os alcaldes. Sí. E sobre todo no eido do deporte, no eido do fomento da saúde e outras iniciativas que virán? Sí, estamos dándolle unha volta para intentar ampliar. Ao final, a decisión foi simple, porque hai xente, pero por que collestes os nenos? Bueno, porque ao final nunha casa que priorizas? Os maiores e os nenos. Os maiores víamos lo máis complicado para facer algo, entón dixemos, pois veña, os nenos. E van encantados, pasaron... Eu fun con María, que a concelleira de Cultura, o fin de semana ali, e, bueno, faño un montón de actividades, igual que nos aquí, e encantadísimos. Os pais que descansan dos nenos e os nenos que van a pasar unha semana fora. Bueno, pois, eso, un irmadamento que empeza a ver, pois, eso, máis alá da boa sintonía que hai entre alcaldes, que sexa efectivo e práctico e que o gocen tamén os veciños e veciñas do concello. Imos por unha retaila porque estábamos aquí off the record antes de entrar e me dixo Álvaro, temos que guardar un oco para as obras porque textualmente Sigüeiro Oroso está levantado. Sí. Isto mo dixo... Sí, a ver, non hai que andar record, non hai que andar con palabras, con medias tintas. É verdade que bueno, o que falábamos ao principio, o traballo vai dando os seus froitos, non? E temos dúas obras que eran importantes para no núcleo urbano, que son o Urbe da Plaza Isaac Díaz Pardo, que son 700.000 euros, 30% Concello, 70% a Xunta, que xa se está ejecutando. É verdade, pido xa de antemán disculpas, porque é verdade que as obras causan molestias, lógicamente, tuvemos que cortar a calle Xuncal, que ahora solamente para carga, descarga e acceso a garajes, que vamos a repoñer a maior brevidade pois, o que é saneamento, abastecemento de agua e demais para poder abrir esa calle, pero bueno, é unha obra de envergadura que esperamos tela acabada esa antes do mes de decembro. Vale. É unha obra importante. Neste ano. Sí, neste ano, esa é a idea. Son 700.000 euros, é unha obra importante, remodelamos por completo esa plaza que realmente é o centro da vila, non? Non tiñamos unha plaza, digamos, grande onde poder desfrutar e facer as cousas e, bueno, vai quedar francamente ben. E despois, no núcleo urbano de Sigüeiro tamén temos na Avenida Compostela, na Nacional, para entendernos, a ampliación das aceras, vale? A través dun post da Deputación, son sobre 60.000 euros, máis ou menos, está ejecutándose. Se ten un plazo de ejecución de 2 meses. Ampliación? Sí, do marxe, según vas de aquí hacia Ordes, marxe dereito. A marxe dereito. Sí. Afectará o aparcamento? Ahora mismo está sin aparcamento, vai a quedar, antes aparcábase de frente, despois vais a aparcar apaisado, non? Esta ten un plazo de ejecución máis ou menos de 2 meses, esperamos que en setiembre pues, tela lista. Xa intentamos cuadrar a ejecución desta obra co verán, porque sempre é un pouco menos molesto, pero é verdade que, claro, ao ter esas dúas obras importantes tan cerca, non, unha da outra, pois que ao final pois causa algún trastorno, pero bueno, para ter as cousas ben, pois isto é como cando reformas unha casa, nunca é agradable, pero despois quedaremos contentos co resultado. O Parque da Ulloa, que tamén está... Sí, o Parque da Ulloa acabamos de adjudicalo a semana pasada tamén, e a través dunha convocatoria da Dirección Xeral de Administración Local, para a mellora de parques. É verdade que a zona do Portiño vamos ya dar un empuxón, temos pendiente tamén licitar unha obra de aglomerado de todas as rúas desa zona, que espero sacala ao largo do verán, e o Parque Ulloa, que xa é unha realidade, son 40.000 euros, xa está adjudicada, e ao largo do mes de agosto, setembro, pois o ejecutaremos. É un parque que, verdade, tiña moitísima falta, que facía moitísimos anos que non se lle daba un cariño, e que, bueno, que vai a quedar moi chulo tamén para a mellora da vida desa zona do Concello, da zona do Portiño. Isto únese tamén a un proxecto que está máis verde, que é intentar facer un aparcamento disuasorio ali nunha parcela que ten o Concello, que estamos peleándonos, é zona inundable, estamos peleándonos con Aguas de Galicia, pero ao largo deste ano eu espero non facer o parking, pero sí que me den as autorizacións necesarias para poder no ano 26... Claro, que estamos a falar de ampliación de beiras rúas, de humanizacións, isto, ao final, o sacrificado é o coche, non? A perda de
Claro. E por eso suplilo cun parking Claro, que... xa intentamos, antes de facer estas dúas actuacións, arreglar a Alameda de Gois para aparcamento, que comentamos aquí, unha axuda da Dirección Xeral de Mobilidade que non lo pagou íntegramente para ordenar o tráfico, aglomeramos toda a esplanada e pintamos as plazas de tal maneira que hai 80 coches, que xa non está mal, non? Na zona do Portiño é verdade que estas obras lle afecta menos no sentido de aparcamento, pero é unha zona moi saturada de coches, porque hai edificios que non teñen garaxe, os que teñen unha sola plaza, e hoxe en día nas casas é verdade que 2, 3 coches hai non sei moitas, non? Entón estamos intentando traballar levamos todo o ano traballando nese proxecto de parking disuasorio ali no Portiño, xusto enfrente ao taller que está ali situado, bueno, mandámoslo xa a Aguas, veu de volta, fixemos as modificacións, volvémoslo a mandar, estamos á espera de que nos contesten. Pero sí que está en proceso. Sí, é un empecinamiento personal, vamos a... Costará, porque nas zonas inundables é verdad que o procedimento se alarga, se complica, e lógicamente hai que facer un parking con todos os permisos e con todas as garantías, lógicamente. Estas son as obras que están materializándose, despois se quere falamos, pero das outras, pero é que mencionamos a Avenida Compostela, que é a nacional, sí. Que no treito de Ordes xa se falou de intentar facer unha especie de periférico para que non todo o tránsito pase por aí. En Sigüeiro o vimos. Poucos días, pero vimos uns atascos con motivo das obras tremendos que vostedes enfadou. Eu enfadeime, eu non son de enfadarme, que creo que teño bo carácter, pero é verdade que, claro, chegar un lunes ao Concello a primeira hora da mañán e que che veñen a avisar de que hai que están quitando sitios de aparcamiento, que están cortando calles sen ti saber nin de que vai a historia, eu creo que non é de recibo, non? Era visto que esas obras son unhas obras tremendamente demandadas e poderíamos falar da ejecución das mismas porque realmente fixeron o tramo urbano dende a rotonda hasta Sigüeiro ata outra rotonda, de rotonda a rotonda. Non, dende a rotonda ata o puente. Vale, pero bueno, nós temos o tramo en Oroso, o tramo nos Mariñaos que está moi mal, que non lle tocaron. Pero bueno, eso xa é outra película, pero eu creo que o mínimo é falar co Concello e decir, oye, dende Fomento, dende o Ministerio, a Delegación ou quen sea competente, chamar e avisar ao Concello. Non o fixeron, crearon unhas colas tremendas. Sí que é verdade que 3 horas de cola, Sí que é verdade que cando o primeiro día lle saliu un desastre e o segundo día un desastre, entón sí que chamaron o terceiro día. Claro, pero que o terceiro día o mal xa estaba feito. Chamou un encargado que a min teño que decir que hasta me deu pena porque o pobre non ten culpa. Ao final el ven a ejecutar o que lle mandan e acabouse, non? Eu creo que é unha descortesía. E despois, bueno, o delegado do goberno veu a visitar as obras co grupo municipal do PSOE sin avisar ao alcalde, que tampouco me parece de recibo. Pero bueno, alá eles. Eu creo que con esa actitude defínenseles solos. É unha nacional que atravesa o corazón de Oroso, é necesario, non hai ningún tipo, no día a día me refiro, de pensar nunha actuación de desvío de vehículos, os pesados ou non. A ver, eu creo que agora que estamos, eu son un firme defensor da apertura da P9 de Sigüeiro, mínimo de Sigüeiro a Santiago, igual que teñen en outros moitos sitios. Acabarías o problema. Eu creo que esa é por onde temos que traballar. Falando da gratuidade entre Sigüeiro e Santiago. Sí, eu creo que eso é onde temos que traballar. Dadevos contar que ao final facer unha infraestructura, estou vos falando antes da pandemia, esa circunvalación de Sigüeiro serían 32 millóns de euros. Quero decir, a ver, estando como está a cousa, realmente creemos, tendo a AP9, facer unha infraestructura de 32 millóns de euros que ademais cortaría de novo a parroquia de Oroso pola mitade, o sea, non ten obxecto nin ten sentido ningún. Eu creo que temos que enfocar ben o tema, a ver que pasa con todo isto. Todos os grupos parlamentarios no Parlamento pediron a transferencia á Xunta de Galicia para que seamos nós desde aquí os que decidamos. Eu creo que é onde hai que traballar. O resto... Vostede ten intención de loitar só, non adherirse a outros concellos que tamén teñen esa proclama de gratuidade da AP9? É que sabes que pasa? Isto é como corre que llegamos de últimos. Creouse unha plataforma de concellos onde estábamos todos representados, que presido o alcalde de Abegondo para, primeiro, reclamar o IBI e calquera cuestión referente, así o pon os estatutos, referente á P9, non? Unha asociación que é verdade que o artífice foi o alcalde de Abegondo, pero que despois estábamos de todos os colores políticos. Entón, agora facer unha asociación do PP, unha do PSOE, unha do... Oye, non, temos unha, vamos a actuar porque o interese é o mismo. Entón, a mí pareceme un pouco
duplicar o que xa temos. Nos estamos adheridos a esa plataforma, formamos parte dela, parte activa ademais, e vamos a seguir peleando non polo meu, senón polo de todos. Aquí yo pregunto a varios alcaldes, vostede ten tanto optimismo como algúns que lle preguntei de que veremos a AP9 gratuita? A ver, jurídicamente é un tema moi complejo, moi complejo. E cando te enfrentas a un gigante como é o Grupo Inversor da Audasa, pode pasar calquera cousa. Dende logo, o que sí que non podemos facer é deixalo pasar. Temos que pelealo. Eu creo que a unión fai a forza, co cual ten que estar a Xunta, ten que estar as diputacións e temos que estar os concellos, por suposto, e deixarnos de inventos, que está todo inventado. Bueno, pois reivindicación tamén sobre a AP9 que melloraría moitísimo a conectividade entre o municipio de Santiago, sen lugar a dúbidas. Existe ese treito, pero debería ser pois sen custo. Alcalde, mitade da legislatura está dicindo algunhas rematarán en decembro, outras que xa se están executando e demais. Que queda? Que lle gustaría ver xa finiquitado antes de que cheguen as vindeiras eleccións, que están... Queda tempo, pero... Quedan 2 anos todavía. Os tempos da administración están ao caer. Sí, porque... sí que é verdade, porque os tempos da administración son lentos. Hai algunhas outras actuacións, como decías, que están, bueno, ou ejecutándose, ou licitadas, ou pendientes da adjudicación, que son, bueno, o tapete do campo de fútbol de Sigüeiro, que era algo moi demandado, que levaban 10 anos pedindo, e agora xa temos licitado. Estamos, bueno, pendiente de analizar aí unha baixa temeraria que temos, a ver se se acepta ou non se acepta, para adjudicar e poñernos con eso. Temos, ademais, cuestións máis pequenas que gústame tamén decilas, porque ás veces nos centramos pois, no urbe, que está moi ben, sí, que son 700.000 euros, sí, pero tamén as cousas pequeniñas, non? Acabamos de reparar a sede do CRA, que nos arrancou o tellado dun temporal, 40.000 euros, e que quedou de revista, quedou arreglado por dentro e por fora, que facía moita falta. Temos outra que se vai a facer agora, outra actuación da mellora do local dos maiores, 18.000 euros, que nos vai a financiar o consorcio para poñerlle tarima, pintar, poñer luces, cambiar os muebles, que é verdade que as cantidades non son moi altas, pero que vai cambiar por completo ese espacio, non? Así, en plan obras temos reparación do Ponte Carboeiro en Verdomás, que leva un montón de tempo para licitarse, xa temos lista, son 80.000 euros. A primeira fase da senda de Vilarelle, en Santomé, 120.000. O cambio de alumbrado que nos pedían moito na Plaza Alexandre Bóveda, que é a Plaza de Chinto, como conocemos todos, que son 100.000 euros, e mellora da rede viaria en Vilacide, tanto de arriba como de abaixo, e na costa, que son preto de 200.000 euros. E o pintado tamén do Polideportivo Municipal por a parte de fora. Estas son obras que xa están ou listas, ou adjudicadas, ou pendientes de adjudicar, pero xa están licitadas, co cual, a lo largo de entre este mes xa non queda nada, no? Pero o mes de agosto verémolas adjudicadas. Ejecutadas pois nas próximas semanas. Ben. E temos así, que me decías, así grande, temos unha obra, unha actuación moi importante que todavía non podo desvelar porque a idea é encaixala a través dun urbe e dun convenio con turismo, é unha cantidade importante, é tamén no centro do pobo, pero... Non nos deixe coa intriga, alcalde. A ver, isto é un, como lle chamades vos, un cebo, non? Un cebo. Un cebo. Bueno, pois isto queda para a volta do verano. A ver, a miña intención é que vaya por anticipado de gasto. Non xa estamos, pese a que algún, incluso o presidente do goberno dice que se pode gobernar sin presupuestos, nós, o meu interventor e máis eu, xa estamos traballando no presuposto do 2026. Xa neste pleno vai o avance. Xa neste pleno levamos un o avance dos orzamentos. Sí. Eu quero ter o presuposto aprobado no pleno de novembro, quero levar o presuposto para que o 1 de xaneiro poidamos telo vigente igual que este ano. O presuposto é o máis importante dun concello, traballar con ca certeza do que vas a ter, do que vas a ingresar e do que vas a gastar. Para poder executar esta obra que che comento, que ronda o 1.000.000 de euros, na que o concello ten que aportar unha parte, o 30%, pois lógicamente temos que ter o orzamento en marcha. Entonces, sería unha nova infraestructura ou unha remodelación completa dunha infraestructura. Temos ademais o proxecto feito, temos os permisos sectoriales de aguas e de patrimonio que son preceptivos, e a miña intención e a intención do presidente, ademais ainda falamos do tema a semana pasada cando íbamos no coche, pois a entrega de títulos de concentración parcelaria foi pois
eu ter aprobado, el puxo súas partes de condicións, eu as miñas, claro, el dixo, mira, tú ten aprobado el presupuesto para aportar a túa parte municipal que eu vou levar por anticipado de gasto da Xunta do 2026. Bueno, pois ben cebao, e a volta do verán, pois falaremos xa con máis detalle deste proxecto de envergadura de 1 millón de euros. E xa por último, alcalde, que o vemos de inauguración en inauguración un comercio moi vivo no concello, especialmente pois no núcleo máis urbano que é Sigüeiro. Isto é un síntoma de boa saúde e de un pobo vivo. Sí. Cando hai un comercio vivo, ¿no? Sí. Aperturas máis que peches. Sí, aperturas de negocios, de bares, de absolutamente todo. Mira, eu estou moi contento, é unha das cuestións que máis me satisface. Poder ir, isto vai sonar un pouco incluso de borracho, pero non mo tomades nesa forma, senón poder, un viernes, un jueves, un sábado, salir que haxa ambiente, algo que non había. E ti hoxe sales, tes donde tomar algo, tes as terrazas cheas, eso é o que distí, é un síntoma de positividade. Que facemos dentro do Concello? Intentar facilitar todo o posible. Todo posible. Eu incluso algún hostelero ofrécome de mediador incluso con patrimonio, se lle influye patrimonio, Aguas de Galicia, para calquer permiso, pues intentar agilizar o máximo posible, porque ao final de eso se trata, non? De ter un concello vivo. Eu creo que ora o temos, e non é gracias a nós. Nos poñemos o noso grande área, pero tamén é gracias, lógicamente, a xente que decide invertir e poñerse en funcionamento no noso concello. Eu digo a todos, sempre portas abertas. Moi valientes, Sí, moi valientes. Hoxe en día un autónomo ten moitísimo mérito e o que fago ou intento facer eu é facilitarlle a vida o máximo posible. Se non podemos axudar, polo menos non incordiar. Bueno, vacacións, alcalde? Que é eso? Nada. É unha palabra que outro ano máis que non... É unha palabra que antes tiña moi vou vos contar unha anécdota. Eu antes estaba o meu anterior traballo, estaba na Consellería do Mar e a conselleira, que era Rosa Quintana daquel momento, cada vez que lle decías la semana que viene estoy de vacaciones, te decía siempre, pero outra vez. Cando eu non collía máis vacacións que as que tiña, e agora estou nunha posición distinta. Cando alguén me dice, me voy de vacaciones, digo, pero outra vez vacacións. Bueno, algún día colleremos así polo medio, pero... Escapese o cóctel do mércores de Radio Líder aí no Gran Hotel Los Abetos, escapese un anaquiño, ainda que sexa, non son vacacións, pero bueno... Eso por supuesto, xa o sabedes. Pois graciñas, alcalde, vémonos a volta do novo curso e nada, pois con moito do que falar tamén a volta do novo curso. Graciñas. Gracias a vos. Alex Doval con nos.